Boa noite. Pedimos que cada quen vaya ocupando o asento no que se vaya a sentar. Guardemos un poquinho de silencio e estamos a piques de comenzar este acto colofón do 10º Certame Galego de Bandas de Música. Está situada xa detrás do telón a Banda de Música de Meaño que poñerá remate a todo o acto coa interpretación do himno galego. Medio minuto, pois, e empezamos. Ben, boa noite de novo, benvidos, aínda que levemos aquí toda a tarde ou parte do día anterior tamén. Benvidos a esta ceremonia de música e irmandade. A boa tarde e boa música é un desexo, pero tamén é unha certeza. Boa música porque levamos 2 días disfrutando desa boa música. E a boa tarde porque isto non depende da climatoloxía exterior. A boa tarde facémola nós aquí porque, a fin de contas, hai unha climatoloxía especial onde non depende a temperatura, non depende precisamente de grados centígrados, senón doutra moi distinta escala de medición. Estamos na fase final, xa na clausura do Certamen Galego de Bandas de Música, que está na súa 10ª edición. Cada certame deste tipo é un pequeno milagro. Claro que os milagros hai que axudarlles. Os milagros nunca se producen porque sí. Aos milagros hai que crearlles o clima adecuado. E o que hoxe estuvemos aquí vendo e disfrutando e o que vamos a comprobar e certificar a partir deste momento é o resultado de milleiros, de millóns de esforzos e de ilusións. Os que andamos polo medio da xente que se dedica á música popular, sabemos que isto é un produto colectivo dun país, da parte musical máis sinxela, máis non sei que decir, máis que responde mellor aos impulsos artísticos de cada unha das persoas. E entón, para que se celebre un certame deste tipo, ten que haber centos de bandas distribuídos polo país. Para que haxa unha banda das que existen moitas afortunadamente no país, ten que haber centos de persoas que sinten ilusión, que animan aos fillos, aos sobrinhos, aos netos a practicar música, que propician que se merquen instrumentos, que busquen profesores, que se cree o clima adecuado para a formación musical. Por iso este é o gran milagro. E estamos no 10º gran milagro. Eu, se me permitides, vou vos pedir un aplauso inicial para a organización destes milagros que xa decía, milagros hainos, pero hai que axudarlos. Isto que oíamos aquí detrás parecía un pateo, pero non o é. É un aplauso especial que fan os componentes da banda de música que teñen ocupadas as súas maus cos instrumentos. Ben, en fin, que sabemos, porque estamos aquí, sabemos o que queremos e ese aplauso iba tamén para cada un dos rapaces que participan nas bandas, para seus pais, avós, mestres, profesores de música, en fin, para toda a parte sensible desta Galicia musical da que afortunadamente somos disfrutadores e un pouquiño tamén responsables, que a fin de contas o mérito é colectivo. Imos empezar, pois, con este acto e, en primeiro lugar, chamamos as autoridades e representacións que van intervir, primeiro falando esta ceremonia. E pedimos que veña Armando Morales, que é o presidente da Federación Galega de Bandas de Música Populares. Parece como se Armando xogase na casa, visto está que hai unha receptividade especial por parte deste especial público asistente.
Chamamos a Manuel Dios Diz, concelleiro do Concello de Santiago de Compostela. E chamamos a Román Rodríguez González, que é o conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. Porque eles teñen cada quen a súa parcela de responsabilidade, de corresponsabilidade. Organiza a Federación Galega de Bandas de Música Populares. Colaboran e patrocinan a Xunta de Galicia, dentro dela está a GADIC, a Compañía de Radio e Televisión Galicia, o Concello de Santiago de Compostela e Auditorio de Galicia. En primeiro lugar, vai a falar o representante da organización, Armando Morales, presidente da Federación de Bandas de Música Populares de Galicia. Boas tardes, moitas gracias. Por dúas razóns non quería facer un gran discurso. Primeiro, porque unha vez que estiven preparando algo que me convidou o alcalde de Rábade moi amablemente, que está aquí presente, o home, cando me escoitou falar, non sei se arrepentiría, pensou xa nunca máis facer aquelo do pregón. Que mal me seiu aquelo, alcalde. Perdón aquí públicamente. Vexo que están tamén os alcaldes de Begonte, de Outeiro de Rei, de Meaño. Desde logo, vese que vos encantan os vosos povos e as vosas bandas. Damos vos as gracias por iso, seguide apoiando, que paga a pena. Sabemos que é un pouco difícil, pero están para rematar os tempos difíciles e veñen os vos. Aí temos que subir cuantías, Bueno, o director do Instituto de Rábade reíase, el tamén ten que ir así coas institucións animándose a abrir un pouquiño a caixa. En calquera caso, a segunda razón pola que non quería excederme é porque xa quedou todo dito polas bandas de música e merecedes ir sabendo que pasa, que hai co voso, polo que viñades, non? Pero, bueno, o que viñades non era só ganar premios, seino porque notei polos pasillos que se abrazaban músicos das bandas que están aí como algo de competición haberá, pero desde logo hai moito máis que iso, non? Hai amor pola cultura, pola música, os esforzos que facedes os músicos para vir aquí, seino moi ben porque o meu neno tiña que preparar non sei cantos exámenes para a semana que ven, a miña muller me dixo, cariño, pero ti pensas que o neno este só vive para a música ou que? Non hai máis cousas que facer, Bueno, rematouse o certame, vamos dar un pouquiño de flexibilidade, preparade moitas outras cousas. En calquera caso, os músicos tedes un valor engadido increíble, e é que sabedes adaptarvos, compatibilizar moitos esforzos á vez, que encima facedes de todo deportes, e vexo que sodes, podo dicilo, auténticos cracks. Noraboa a todos os músicos. Pero gracias tamén aos pais, a esas familias enteiras, a todas as directivas, asociacións, gracias pola labor que facedes. Non me estendo máis, simplemente debo agradecer a directiva da Federación Galega, que nesta ocasión en particular me deixaron vivir coa miña banda, que tiñamos moito que traballar e aínda así non somos grandiosos, pero, en todo caso, gracias por todo o que facedes. Sempre me esquezo de darlle as gracias aos meus tamén. Gracias a eles, gracias aos profesionais que están aquí, a Pórtico, a Suso, que está detrás do instrumental de percusión cada ano, facendo increíble a súa labor para que todos nós fagamos fácil o noso. E, por suposto, as institucións, ao Concello de Santiago, por brindarnos un magnífico auditorio, este escenario
creo que está difícil de mellorar e o Concello considera que nós tamén merecemos tocar aquí como os mellores intérpretes, verdade? A Gadic, a Jacobo Sutil moi persoalmente, desde logo quero dar gracias especiais a esta consellería, Román Rodríguez, non me vou atrever aquí xa casi a tutearte, pero Román, excepto, solo ten un detalle que se lle vai a man porque di que hai unha banda que é fantástica que é do seu pueblo, pero bueno, quérelle a todas. Quérelle a todas e demostróunolo porque este ano non só está o certamen, inventouse un festival de bandas infantís, o primeiro que non será o último, verdade, donde reuniremos a miles de rapaces de novo. Non me estendo máis. Simplemente, gracias por ser o que sodes, músicos e persoas, sobre todo. Bueno, Compostela, Santiago de Compostela, é moito máis que unha cidade. É a capital de Occidente e, por ser remate de todos os camiños, é un punto de referencia para toda Europa. Por lo tanto, o seu concello ten que ser moito máis que un concello. Aquí que nos representa é Manuel Dios Diz, membro do Goberno de Santiago de Compostela. Boa tarde, señor conselleiro, señor presidente da Federación, amigas e amigos. En primeiro lugar, dicirvos que estamos orgullosos de acoller en Santiago de Compostela toda a corporación municipal este certame e desexarvos os mellores parabéns. Tamén aos membros do xurado, a todos os intérpretes, aos premiados, lóxicamente e sobre todo a todas e a todos vós por estar aquí apoiando a música. Eu son desas persoas que descubriu a súa banda municipal de música cando o seu pai e o seu avó o traía a escoitala a Alameda de Santiago, daquela que habían naquel pequeno palco. Posteriormente, a banda de música de Santiago pasou a tocar en outros lugares, na Rúa do Vilar, en moitas plazas, no Teatro Principal. Hoxe toca en todas partes. Pero eu sempre lembro que o cariño por unha banda de música nace fundamentalmente na casa dun pai, dunha nai, un avó, unha avoa, dun profesor, unha profesora, que anima a un neno a apuntarse a unha escola municipal de música ou a estudiar música nas propias bandas, que son auténticas escolas. Creo que debemos estar orgullosos desta cidade por acollervos, pero tamén orgullosos do país de que en cada vila exista prácticamente unha banda municipal que pasea o seu nome por Galicia e polo mundo adiante. Moitas grazas, moito éxito, moitos parabéns aos premiados e esperamos seguir acolléndovos a todas e a todas na capital de Galicia. Moitas grazas. Quen vai falar a continuación, última das intervencións oficiales en este acto, Román Rodríguez González, que concelleiro tan amplio e profundo como cultura, educación e ordenación universitaria e, ademais, encima é devoto das bandas de música. Supoño que un dos primeiros actos oficiais nos que intervén desde que foi confirmado, polo tanto, noraboa pola confirmación, señor conselleiro, e seu é o micrófono. Moi ben, moitas gracias. Para min é un auténtico placer estar hoxe aquí con todos vós, estar con 15 familias que supoñen as 15 bandas que participastes en este evento, 15 bandas das 4 provincias galegas.
E, como aquí se dixo, eu son devoto das bandas de música. Obviamente, teño unha santa particular, como todos os devotos, pero creo que hai unha cuestión, hai un tema na cual todas as bandas, creo que en xeral toda Galicia e todo o mundo musical ten que estar absolutamente orgulloso. Hoxe, as bandas de música de Galicia non se parecen nada, pero nada, as de fai 40 ou 50 anos. E non é porque aquelas de fai 40 ou 50 anos o fixeran mal. O facían moi ben, po que tiñan, pa formación musical que tiñan, po tempo que tiñan, pos instrumentos que tiñan e po mundo que era fai 30, 40 ou 50 anos. Hoxe as bandas de música, o vemos aquí, o vemos todos os días, están formadas por moitísimos mozos e mozas, nenos e nenas, xente moi xoven, xente que ten un altísimo nivel formativo musical, co adquire pois, nas escolas municipais, nas escolas da banda, nos conservatorios, persoas que se están formando, que arriscan para formarse no estranxeiro. Moitos dos que estades aquí seguramente pois vos formades con maestros estranxeiros en Holanda, en Alemania, en moitos sitios, pagando do vosso bolsillo, co vosso traballo. E creo que, en definitiva, estamos tendo un nivel musical en Galicia que nada ten que envidiar a ninguna comunidade autónoma. Fai uns anos, desde Galicia mirábamos para Valencia. Nos parecía que Valencia pois, era o obxectivo, que era a terra das grandes bandas. Hoxe en Galicia, creo sinceramente, non temos que envidiarlle nada a ningún territorio e a ninguna zona de España. En Galicia temos as millores bandas de España, como acabamos de ver aquí. E aquí están 15 exemplos que son uns exemplos de traballo ben feito, de ilusión, de motivación e de esforzo. E creo que aquí o máis importante xa se fixo, pero eu quero tamén repetir. Isto é o fruto e o resultado dun traballo conxunto de moitísimas partes. Unha banda actúa unha hora ou actúa unha hora e media, pero detrás desa actuación hai moitísimo traballo, moitísimo esforzo, moitísima ilusión, tamén algunha desilusión, e moitísimas ganas de facer as cousas ben. Hai que darlle as gracias, en primeiro lugar, pois aos maestros, aos profesores, que día a día ensayan e enseñan música pois a centos, a miles de nenos en Galicia. Temos un nivel formativo dos profesores, creo que cada vez millor. Xente formada nos conservatorios, xente de altísimo nivel musical, cunha cultura e unha educación musical de primeirísimo nivel. Os maestros, os profesores, son fundamentales para mellorar o nivel das nosas bandas. Os alumnos, por suposto, cada vez hai máis nenos pequeniños, algunos son máis pequenos que os seus instrumentos, non? Pero que fan un traballo e fan un esfuerzo grandísimo. O dicía un pai de familia, a veces tocar na banda implica moitas horas de ensayo. Se se ensaya, non se estudia pois, no colexo, no instituto, non se está pois, facendo outras cousas. Creo que iso é un esforzo que fan estes nenos e estas nenas que merece moito a pena e eu pediría para todos estes nenos un grandísimo aplauso porque realmente o merecen. Porque algúns deles van ter examen e os profesores van nos evaluar, vanlle poñer notas aos rapaces, co cual é un dobre esforzo, tedes moito mérito, mozos e mozas, nenos e nenas, por facer o que facedes. Pero hai tamén unha pieza fundamental en todo isto, que son as familias. Aquí hai, supoño que pais, abuelos, tíos, a familia é fundamental. Tamén tedes que asumir un esforzo, tedes que tamén asumir pois, un traballo e tedes que asumir tamén unhas ganas de que os vosos fillos estén ensayando e estén tocando nas bandas galegas. Creo que as familias tedes un mérito enorme e sodes a pieza fundamental para que funcionen tamén as bandas. E as
as administracións, humildemente, tamén facemos o que podemos. En primeiro lugar, os concellos. Moitos concellos fan un esfuerzo notabilísimo, moi forte, para manter as súas escuelas, para comprar instrumentos, para ter profesores. Aquí hai varios alcaldes, a alcaldesa de Meaño, do Outeiro de Rei, e moitos máis que o de Rábade, que xa se citaron, perdonade que non vos cita a todos. Tedes tamén un gran mérito na millora educativa e na millora formativa dos músicos galegos. Tamén os alcaldes, eu pediría pois un aplauso para eles polo traballo que fan apoiando as escolas. E nós, dende a Xunta, estamos convencidos que é importantísimo o traballo que se fai nas bandas de música, importantísimo. Están vindo os tempos mellores, dicía Armando. No seu momento, había unhas axudas económicas da Consellería de Educación para apoiar as escolas das bandas. Por motivos vencellados ao que aquí pasou, coa crisis, foron cada vez a menos, hasta desaparecer. Eu quero darvos aquí unha noticia aos que estades aquí presentes metidos nas escolas das bandas, no sentido de que vamos a sacar este ano, por fin, unha axuda económica para poder axudar as escolas das bandas para que podades pagar os profesores, para que podades ter maior capacidade económica. Eso sí, será unha axuda modesta, Todas as familias vamos ter que seguir colaborando, participando, pero, como xa dixen, vamos a dar un salto en este ámbito, porque eu creo que as escolas, o traballo que facedes nas escolas o merecedes e, sin duda, vos vai axudar a seguir mellorando. Remato agradecendo o esforzo da Federación, nomeadamente en Armando, pero en todo o seu equipo, tamén dando as gracias ao Concello de Santiago por deixar pois este escenario, quizás o escenario máis nobre da cultura galega ou dos escenarios máis nobres da cultura galega, para que as bandas de música, as bandas dos nosos povos, estén aquí, no corazón da cultura galega, e que de algún xeito refrexan a importancia que ten a cultura de base. A cultura de base se reflexa perfectamente nas bandas. Non hai nada máis próximo ao povo, nada máis próximo ás persoas que a música da banda, que o traballo que fan as bandas. E que estemos aquí, 15 bandas de 4 provincias, como xa dixen, no corazón de Compostela, no corazón da cultura galega, pois é algo tamén que creo que merece pois un recoñecemento e de algún xeito merece que sexamos conscientes que as nosas bandas cada día van a máis e as nosas bandas son un orgullo para todos. Moitas gracias. Ben, a continuación vaise proceder á entrega de premios e tamén ás certificacións de participación e presencia en este 10º certame galego de bandas de música. Pero para completar o elenco de autoridades que van proceder á entrega, fai falta que acudan ao escenario Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, Jacobo Sutil Nesta, o director de Agadid, da Axencia Galega de Artes e Actividades Culturais, e Juan Carlos Fernández Fasero, director da SGAE, Sociedade Xeral de Autores de España, Zona do Noroeste. En primeiro lugar, vamos a proceder á entrega dos premios do certame de composición.
É o 9º concurso galego de composición para bandas de música. A acta di así, a acta do xurado. No Auditorio de Galicia, ás 19 horas do día 25 de novembro de 2016, reúnese o xurado calificador do 9º concurso galego de composición para bandas de música organizado pola Federación Galega de Bandas de Música Populares, presidido por Lorenz Román, compositor, e os vocais Pilar Xurado, compositora e directora, e Paulino Pereiro, compositor e director e magnífico poeta, engado eu, proposto pola Xunta Directiva da Federación Galega de Bandas de Música, actuando como secretario José Lodeiro Gesto, secretario da Federación Galega de Bandas de Música Populares. Na sección terceira presentáronse 7 obras. O primeiro premio foi para A maneira dos aires rapsódicos de Xesús Xosé Iglesias González. Entrégalle a acreditación do premio o Conselleiro de Educación, Cultura e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. Como finalista está o tema Galaicus de Gerardo Israel Quintas Alonso. Entrega a acreditación o representante do Concello de Santiago, Manuel Dios. Na sección primeira, o xurado adxudicou a plaza de finalista para o Nubeiro de Esteban Zapata Blanco, que non puido asistir a este acto. E así mesmo, o xurado quere facer constar unha mención especial para a obra A lenda do Nubeiro de Jaime Ismael en Guídanos Rollo. E pasamos ao 10º certame galego de bandas de música. Imos a comezar pola sección terceira, logo sección segunda, logo sección primeira, e en primeiro lugar virá cada representante das bandas que se mencionan, recibe a certificación do seu premio e quédase no escenario para escoitar o fallo dos premios e os que correspondan recibir eses premios. Así que chamamos, en primeiro lugar, a un representante da banda de música de Antas de Ulla. Seguimos a orde na que actuaron neste escenario. Banda de Música Unión Musical de Cabral. Agrupación Musical de Belesar. Non están presentes Belesar, pois pasamos á seguinte, Banda de Música de Bisantoña.
Banda de Música Popular de Moaña Airiños do Morrazo. Banda de Música a Lira de Ribadavia. Banda da Agrupación Músico-Cultural de Ribadumia. E Banda de Música de Salvaterra. Con este completamos a terceira. Pasamos á sección segunda. Banda da Escola de Música de Rianxo. Banda de Música de Sanxenxo. Banda de Música Belas Artes de Cangas. Banda de Música de Catoira. E ahora a sección primeira. Banda de Música Cultural de Teo. Banda de Música Sons e Soños dos concellos chairegos de Rábade, Begonte e Outeiro de Rei.
e Banda Unión Musical de Meaño. E agora vamos ao que interesa, aínda que quizás non decisivamente interesan os premios, pero aínda que sone atópico, o que interesa é participar. Eu na miña casa teño un exemplo, un rapaciño pequeno tolo polo bombardino, pero tamén tolo polo fútbol. Entón, unha vez chegou á casa contentísimo e digo, como quedastedes? 7-1, ganastedes? No, perdimos. Entón, con ese talante hai que vir a sitios como este. Así que empezamos. Sección terceira. Na sección terceira, o premio pola mellor interpretación dunha obra libre de temática galega e para a banda de música de Antas de Ulla. Terceiro premio, 279 puntos, Banda de Música de Salvaterra. Entrego o premio Conselleiro de Educación. Segundo premio, entrega o premio ao representante do Concello de Santiago, Manuel Dios, 292 puntos. Banda de Música Unión Musical de Cabral. Primeiro premio, entrega o premio Armando Morales, o presidente das Bandas de Galicia. 385 puntos. Banda de Música a Lira de Ribadavia. Na sección segunda, o terceiro premio, vaino entregar Valentí García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística. Con 253 puntos corresponde á Banda de Música de Sanxenxo. Segundo premio que vai entregar Jacobo Sutilo, director de Agadic. 333 puntos para a Banda de Música de Catoira. E o primeiro premio que vai entregar Juan Carlos Fernández Fasero, o delegado de Agadic para o Noroeste, con 407 puntos para a Banda da Escola de Música de Rianxo. Na sección primeira, terceiro premio, correspóndelle entregalo ao Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria.
Terceiro premio, son 198 puntos para a banda Sons e Soños dos concellos de Rábade, Begonta e Outeiro de Rei. Permítaseme unha mención especial para esta banda, ahora que se fala de concentración de concellos para mellor poder ofrecer os seus servicios. 3 concellos da Terra Chá que se xuntaron para ofrecer unha excelente banda de música para toda a Terra Chá, Lugo e Galicia. Rábade, Concello de Outeiro de Rei, os 3 alcaldes están aí xuntos. Noraboa. Segundo premio que vai entregar o representante do Concello de Santiago, Manuel Dios. 278 puntos para a banda de música cultural de Teo. Primeiro premio que vai a entregar Armando Morales, 433 puntos. Habería que velos porque están aquí detrás, para a banda da Unión Musical de Meaño. Antes aquí comentouse que estaba presente a alcaldesa de Meaño. Pode subir tamén ao escenario a acompañar a súa xente. Pedimos que suban os alcaldes e concelleiros presentes vinculados ás bandas de música. Alcaldes e concelleiros Rábade, Begonta, Outeiro de Rei, arriba, por favor, se alguén máis hai, aparte dos mencionados, que nos acompañen para recibir tamén o aplauso de todos os presentes.
Que suba Teresa, claro, isto está que ten que subir. É unha toca na banda, pero non se está tocando. Está un pouco pachucha. A ver, que vai subir Teresa. Bueno, e imos rematando, estáse facendo aí unha foto de familia para lembrar o importante que foi este día para todos nós, pero especialmente para aqueles que están vencellados de forma directa a unha iniciativa tan xeitosa como é unha banda de música popular. E imos rematar. De verdad que sería unha herexía cambiar letra. Vamos a cantar o himno galego, a tocar o himno galego. E que casi en vez de decir que din os rumorosos, habría que decir que din os fervorosos, pensando en todos vos polo fervor musical e anímico que todos denotades. Despois do himno non cabe nada máis. Polo tanto, rematamos co noso himno, co himno galego de Pascual Veiga, que interpreta a banda Unión Musical de Meaño que dirixe Diego Javier Lorente López. E doxe nun ano que nos vexamos aquí de novo.